Aquí levan moitos anos pechando partos con chave. Moitos anos lavando ancians contra o reloxo desde as 4 da mañán. Moitos anos desatendéndose de cuestións tan vitais como a limpieza e a alimentación. Por este motivo, vimos denunciar e exixir que se abra unha investigación na Fiscalía, que avalía os derradeiros 4 anos de xestión desta residencia, que analice como feron feitas as inspeccións neste centro de traballo e que resultados tuveron as denuncias presentadas. Tamén, por suposto, avaliar os protocolos que tanto Xunta como responsables directos do centro aplicaron durante a crisis do COVID, a todas luces insuficientes. Pois no mes de outubro, neste centro de traballo, revivironse os peores días do mes de marzo, co resultado de a día de hoxe de 24 mortes. Foi nos inicios de 2017, cando un grupo de compañeiras da CIGA deciden por fin aos abusos e acosos desta patronal psicópata. Poñendo en coñecemento da Inspección de Traballo, da Inspección de Maiores, do Concello de Salvaterra, do Xulgado Social, a situación de acoso e de excesiva carga de traballo e absoluta falta de medios. Advertíamos daquela na nosa denuncia, que tamén foi pública, que esta situación estaba a danar gravemente a saúde física e mental de usuarias e traballadoras. O sistema machista e capitalista, digo machista porque nesta cuestión hai unha clave clara de xénero, pasou por enriba nosa como un rodillo. A filosofía de xestión que se aplica en case todos os centros privados de coidar as persoas e que é a que ben explica o señor patrón deste centro cando di isto é un negocio e cando un vello morre, a Xunta mándame outro. É todo isto o que nos denunciamos ocorre coa propia complicidade necesaria do goberno da Xunta. Un goberno responsable e culpable desta situación. Lembremos que a 2 días das denuncias da semana pasada e despois de 14 mortes, o señor Feijóo saiu o rescate desta residencia dicindo que a atención nesta residencia era axeitada. O señor Feijóo, en quen consiste, promove o abandono e maltrato dun sistema que deixa as prazas públicas en mans de miserables e maltratadores.